Jesús Vázquez foi alcalde de Ourense entre os anos 2015 e 2019, o predecesor de Jácome ao que se viu obrigado a investir como rexedor da cidade a cambio de manter a Deputación de Ourense para o Partido Popular. Foi tamén conselleiro de Educación, Cultura e Ordenación Universitaria nos primeiros anos de goberno de Feijóo ao fronte da Xunta de Galicia. Alí aprobou o polémico decreto do plurilingüismo que marcou a súa andaina na esfera política galega. Hoxe Jesús senta a falar co equipo de Uqué, con Iván Olmos, na que quixo que fora unha conversa longa e sincera. Jesús Vázquez, benvido. Moitas grazas. Tú e eu levámonos ben, verdad? Sempre, bueno, sempre desde fai uns cantos anos, eu creo que 5 ou 6 anos que nos coñecemos. É importante que coñecemos. se saiba, non? Porque ademais, joder, vou facer unha entrevista con certo cariño, máis alá dar discrepancias políticas que poida haber, que tamén as hai. Naciches en Nuremberg, en Alemania. Nacín en Nuremberg. No de pai ribadavienses, no 67. Teu pai ribadaviense? Sí, ambos os dous ribadavienses. O sea, realmente non pasaches moito tempo entonces. Un ano, o primeiro ano de vida, E prácticamente. logo, como foi o regreso? Pois regresamos a Ribadavia, crieime ca miña madriña, cos meus padriños, e, bueno, pois como todo galego, eu entendo que os pais sin os fillos non poden vivir, e miña nai dixo, ata aquí chegamos. E no ano 73-74 voltan, e hai un segundo proceso de migración, como eu digo, en este caso emigramos a Vigo, non? O meu pai consigue traballo en Barreras, e alá nos vamos a Vigo. Con cantos anos marchas ti para Vigo? Con 6, a piques de cumprir 7, eso sí que recordo, porque foi no fixera primeiro de EGB en Ribadavia, no que era todavía o antigo centro, que ademais hai unha circunstancia, eu fixe en segundo, despois en Vigo tive que repetir. Por isto de que cando tiñas 6 anos xa sabías ler, escribir, en aqueles momentos cambiabanche, sabes, así desa maneira e tal. Pero con 6, a piques de cumprir 7 anos. Oye, que tal foi a túa infancia en Vigo? Como a recordas? Mira, a miña infancia en Vigo foi ben, independentemente de que, bueno, meus pais se divorcian cando eu teño 18 anos, por tanto, podes imaginar que sempre esta circunstancia nunca foi doada durante moitos anos, non? Pero agás iso teño unha familia maravillosa, teño uns irmáns espectaculares, miña nai é un ser entrañable, magnífico, entregado, a miña infancia pasa sempre entre Vigo e Ribadavia, e a miña xuventude incluso tamén con amigos de Vigo, pero sempre as grandes festas do Portal, do Viño, a festa, o Festival de Teatro, miña tía nos deixaba unha casiña pequeniña na vila, e ali estábamos, e traía toda a troupa de Vigo, despois en verán tamén íbamos nos 15 días a Bayona, a Cabo Silleiro, e bueno, xa che digo, ben, todo en ese... E cando é que voltas para Ourense? Ano 90-91. E cando empezas a estudar, entendo, non? Non, cando eu estudo hasta terceiro en Vigo, meus pais divorcianse, eu decido estar con a miña nai, marchamos a Santiago, remato en Santiago en quinto, empezo a traballar nun banco, chego como naqueles intres como director en funcións máis xovenciño de todo o que era o banco, porque tiña 23 anos, e xa tiña unha oficina, estaba como director en funcións en pleno centro de Vigo, na Rúa Brasil, ademais o carón do Corte Inglés, e naqueles momentos, bueno, pois grazas a profesores meus da miña primeira etapa de segundo e de terceiro, a recordo moi ben, un día topeimo en Príncipe e dixo, Jesús, ti sacaches moi boa nota e tal, gustaríache. Era algo que nunca pensara en dedicarme á ensinanza, non? Porque cando fas empresariais sempre pensas en ter esa asesoría ou en estar, permíteme, naqueles momentos nas grandes auditoras, Cooper, Arthur, etc. Era o soño, non? E, bueno, estive na banca prácticamente un ano e con 23 anos a piques de cumplir 24 viñen para Ourense, viña por un ano, dous para estar aquí no Departamento de Organización de Empresas e Marketing, na escola, cando era o segundo edificio do que era o antigo hospital, aquelo onde ali cabíamos 2000 e pico, o sea, que increíble, non? Alumnos que entraban 300 e 400,
E nada, é feliz, e decidíme quedar en Ourense sempre. E chegaches a ser decano mesmamente, non? Entre 2005 e 2008, antes do paso á política, fun decano da Facultade de Empresariais e Turismo. Cando comezas ti realmente a militar no Partido Popular? Mira, a militar como militante aquí en Ourense provincia, eu creo que dende o ano 2000-2001 a consecuencia do que é a guerra de Irak. A motivación foi a guerra de Irak? A motivación foi naqueles intres os insultos, algo que, sabes isto de que pensas que te pos sempre da parte do débil ou de que as cuestións non che gustan os insultos, non? Pero tamén é certo que na miña casa, pola miña banda, eu son un enamorado de Fernández Albor. O sea, Fernández Albor con 15 anos, hai xente que o mellor di, bueno, para min a miña figura foi don Manuel Fraga Iribarne. Eu sempre tive ese referente, con 15 anos o recordo vivindo en Vigo, as primeiras eleccións autonómicas, ainda eu non podía votar, quer decir, a min Fernández Albor entrou as súas formas, as súas delicadezas, o seu saber estar, parecíme un home super elegante, non? E o demostrou, e así está no Parlamento alemán, o único español que ten ali un cuadro realmente, non? E o seu carácter europeísta. E tiven a sorte, cando fun conselleiro con Alberto, de coincidir en numerosas ocasións sentado ao seu lado, e manifestei en máis dunha ocasión que a min foi el, non? É verdade que por ideoloxía eu considérome democracia cristiana e eu creo que hai unhos valores e unhos principios que deberían de estar sempre presentes, neste caso no meu partido, igual que outros teñen outros valores, outros principios, ni mellores ni peores, quero dicir, pero no meu caso eu milito no Partido Popular porque é unha democracia cristiana e para min iso é importante, son dúas palabras para min, repito, importante, democracia e os valores cristianos é algo que a priori consugan moi ben e que é o que debería guiarnos en todos os nosos actos. Tú nos teus círculos, é certo que, bueno, pues digamos, tes amigos de diferentes ideoloxías, como levaron os teus círculos a tua familia o feito de que entrases en política, de que comezases a militar activamente? Mira, e sobre todo no Partido Popular, non? Os meus amigos sempre souberon que era do Partido Popular. Os meus amigos durante a carreira, eu sempre me relacionei tamén con xente un pouco maior que a min, mellor un pouco maior que ten 5, 6, 7 anos, non? Especialmente na miña etapa en Santiago, xa cando me fun con 19, 20 anos para Santiago, non? Eles pertencían ao bloque e era como esa pullita, non? E ademais encantáballe picarme e entonces as discusións que facíamos nas cenas era terrible porque sabían que Jesús iba a saltar e ademais contra 30 ou 20 ou 10 os que fóramos, eu ali sempre me gustou, pero nunca tivemos a mal, quero decir, unha cuestión que unha cousa é ideoloxía e outra cousa é algo que odio cando a xente leva ao terreno persoal a ideoloxía política. O sea, a min agora incluso pódeme decir alguén que pertence a unha ideoloxía tan afastada que incluso roza o antidemocrático, e eu non teño por que miralo con mala cara. Podo falar con ele e preguntarlle por qué, non? Pero isto de por o feito de tal, sabes? E isto que sí que a veces o vivín en certos ambientes, este tío de dereitas, saca de aí, non? Entonces, ben, e despois a entrada en política, a miña familia directa, a miña parella e a miña nai non querían que eu entrara en política, pensaban que era algo que me iba a facer moito dano, que iba a sufrir, que o iba a pasar moi mal, en parte non se equivocaron, non? Que me iban a facer moito dano, non? Pero, bueno, tiña claro, sempre hai unha anécdota que conto que cando me chama naqueles intres poli que quere falar comigo no Nadal do 2007-2008, eu estaba en Vigo na casa de miña nai, disenlle que non tiña pensado regresar ata pasado ano novo, que pasaba esos de días coa miña nai, e dixo, non te preocupes que non ten tampouco tanta prisa. E o día 2 de xaneiro ali estábamos sentados ás 9 da mañá no Latino, ofreceumo, eu disenlle que non, costoume moito decir que non, miña nai, porque pouco a pouco che iban a decir, mira,
falo coa tua nai, miña nai o ten claro, bueno, pois falo entonces coa tua parella, pero claro, era que non se podía saber, non? E todos eran non. Que foi o que che ofreceu naquele momento? Porque tú comezaches a ser primeiro deputado no Congreso. Ofreceume ir como cabeza de lista, en aquel momento quería propoñer ao meu nome como cabeza de lista para o Senado, sabendo que no Senado tampouco hai cabezas de lista, pero entendían que iría no Parlamento Celso Delgado e eu que podería estar, digamos, como cabeza visible ou tamén como renovación no Senado, tendo en conta que estamos falando de anos xa de Alberto, ese proxecto que despois construí no ano 2009 que se necesitaba esa imaxen, non? Nesa reunión no Latino, que se chama Poli, exalcalde... Poli estaba Araujo tamén. Estaba Pepe Araujo, verdad? Logo falaremos del, porque Pepe Araujo ti coñecervos de fai moitísimos anos, non? Pepe Araujo foi o meu alumno alá polo ano 90 Eu creo que a Pepe Araujo debeu de estar na escola entre o 93 e o 96, 97, 92, 96. Tiñades moi boa relación, entendo, no momento en que Pepe Araujo e Poli se sentan contigo. Sempre tiñamos moi boa relación. E despois, no 2008, pasas a ser deputado no Congreso, pero foi unha estancia breve, porque apenas un ano despois, incluso uns meses, tú me corrixirás as datas. Non chegou a un ano. Non chegou a un ano, verdade? Que estiveches como deputado, pois chegache outra chamada. Eu teño moita curiosidade, creo que a xente tamén pode ter curiosidade. Como se lle di a unha persoa? O sea, quen te chama? En que momento? Oye, mira, quero que sexas conselleiro. Chámame Isabel, que é a xefa de secretarias do presidente de Alberto, e me di, don Jesús, presidente quere velo mañán na sede do partido a tal hora en Santiago, onde está ali na entrada e tal. E digo, Isabel, e dime, Isabel nada, que quere decir? De vostede ten que estar, vale. Claro, viña de ganar as eleccións, tú algo cheirabas. Xa pasara, si xa solo faltaba unha semana para a súa investidura, que xa pasara moitísimo tempo, que naqueles intres eu pensaba que xa tiña máis que o seu equipo formado, e requete formado, o sea, nin por asomo se me ocurría que a política é pensar e deixar para o último día a decisión. O sea, eu penso que as decisións a veces as tiñas tomadas o primeiro día, pero non era así. Entonces o día seguinte chámame de novo e me di, mira, en lugar da sede do partido vai a ser no despacho do Partido Popular que ten no Parlamento de Galicia. E ali fun, ali atopeime ca súa parella, con Chini Gamir, unha excelente muller. Ela algo indicoume, me dixo, Jesús, non estés nervioso e tal. Como non estar nervioso? Si que coñecendo o presidente e ela se ría e decía, pero non te das conta que eres prototipo, que eres unha persoa que a Alberto lle pode gustar a túa maneira de ser, ao Alberto, etcétera e tal. Eu decía, pois mira, non sei se lle gusto, pero que non. Pero ao final tivemos esa reunión, ese encontro, e eu marchei moi nervioso, que incluso equivoqueime de porta de saída, porque non daba paso, eu decía, isto pódeme, non? E Alberto, as miñas últimas verbas con Alberto naquele intre dicen, bueno, presidente, se eu o domingo cando vostede anuncia os conselleiros entérome de que eu non estou nesa lista e que podo seguir facendo o que me está gustando facer en Madrid, eu serei o home máis feliz do mundo, porque pensarei que vostede pensou en min, pero que ao mesmo tempo estou onde quero estar, en Madrid, porque levo moi pouquiño tempo. E el me dixo, mira, Jesús, a política non é pulsar un botón, política é xestionar e adoptar decisións. Un día destos entenderásme, non? E quedamos así, non? O sea, nese momento, nesa xuntanza, el non che confirmou que iba a ser conselleiro, non? Para nada. Min chamáseme a toma de posesión é un sábado, e o sábado, isto sería o luns martes, foi o sábado, e o sábado por la tarde noite, cando eu pensaba que xa non era imposible que me chamara, decía, bueno, xa pasou o día, pasou a romería, eu xa aliviaba, eu tiña a miña parella poñéndolle velas a todos os santos para que non me chamara. Claro, porque era moitísimo nervio, decía, non pode ser, chamoume algunha xente dicindo, Jesús, que me din que se rumorea. Eu tiña unha cea esa noite con Lorenzo e Amparo nun pobo do Ribeiro, que ainda íbamos a celebrar cos militantes, a agradecerlle o bo comportamento que tiveran en Carballeda de Avia, e ali íbamos. E ás 8, cando estaba a piques de entrar na ducha,
literalmente, entra polo baño a miña parella co teléfono pois facendo isto, poñía a Núñez, non? E dime, presidente, non? Eu estaba, repito... O sea, colleche o teléfono a Feijóo en pelotas. Sí, e colleume en pelotas, non? É algo que probablemente non o saiba, pero colleume totalmente despistado, ca perna totalmente cambiada, a auga caendo, eu a piques de entrar, e o presidente díxome, bueno, vaite chamar Baltar pai, vaite decir que mañán que tal, que che vai dar enhoraboa, tal, despois chamarate fulanito, e terás que mandar un currículum breve, moi breve, inmediatamente. Isto sae en poucos minutos, non? Co cal tiven que esperar, efectivamente, colguei o teléfono, bueno, díxome unha expresión a por elas, de outra maneira a diso, a por todas, e a traballar 8 días a semana, 25 horas ao día, porque hai que dalo todo, e con forza. E foi como quedou, colguei, efectivamente, os 2 minutos chamou José Luis Baltar, bueno, tal, costou, tal, pero estamos encantados de que sexa un conselleiro de Ourense, tal, parabéns, bueno, e o acto seguido colguei, esa me chamaron da sede dicíndome, Jesús, envía inmediatamente un currículum, nunca máis dunha páxina, trata de resumir, porque non o teño feito, eu teño un currículum académico, e un académico, como ti ben sabes, son 30, 50, 60, 80 páxinas, como resumo? Bueno, pois resume solo na do tal, e doutor, non sei que, dúas cousiñas. O fixen, chamei a Amparo para dicirlle que me iba a retrasar, e bueno, así foi, mandei o currículo, e o día seguinte decidíme irme a Ribadavia moi cedo para evitar que ese choque suceder en Ourense. Estaba nervioso, era principiante, son máis cortado do que parezco, porque a xente pensa que son moi extrovertido, que son moi botado para adiante, pero no fondo teño unha timidez moi grande, e tiña medo ir pola rúa e dicir, bueno, vai a ser todo o mundo, é vostede, tal. Entón marcheime para o bar de miña prima en Ribadavia, e ali pasei toda a mañá, e de feito a miña primeira entrevista veu a facer Rosa, chamoume, veume a facer a entrevista para EFE, Rosa, naqueles intres, ali a propia cafetería da miña prima. Comeza a túa etapa como conselleiro, ese primeiro mandato do Partido Popular, a fronte do goberno da Xunta de Galicia, e teño a sensación, bueno, isto dixencho moitas veces, pero en privado, tú non se sabes que eu pedín a túa dimisión, e manifesteime contra ti, ademais, nese primeiro mandato, recén chegado en 2012, bueno, final dese primeiro mandato, recén chegado en 2012 á Universidade de Santiago de Compostela, a Facultade de Ciencias de Comunicación, e metime no movimento estudantil, na Liga Estudantil Galega, ademais, e organizamos unha manifestación, bueno, varias, pero unha en concreto, xa imaginas por qué, polo famoso decreto de plurilingüismo. Eu, a día de hoxe, todavía sigo preguntando se foi realmente unha boa idea. Sí, todo podría haberse desenvolto de outra maneira, seguramente, pero a idea era boa e era necesaria. En aquel momento era necesario. Por que era necesario? Pois porque estaba moi crispado, porque tanto A como B tiñan a lingua no debate político. Eu creo que a lingua non debe de estar no debate político. Eu creo que, ademais, a nivel académico, a lingua está protexida dentro do que é a nivel académico. O problema que podemos ter é que despois os rapaces salen das aulas e, sin embargo, só falan castelán, ou xogan en castelán, interactúan en inglés ou en castelán cos videoxogos, e faltan moitas cousas. Pero quen meteu a lingua no debate político? Realmente foi o goberno da Xunta do Bipartito ou foi a propia oposición acompañado de satélites como Galicia Bilingüe e como outras asociacións que lles interesaba nese momento poñer a lingua no centro do debate político? Ambas partes, porque de feito recordarás que tiñamos unha persoa que era de educación, que era, en teoría, se levaba a política lingüística, se metou a alguén do bloque precisamente para ese control duro. Os inspectores foron utilizados moitas veces como inspectores de inspección de libros. Ambas partes intentaron en un momento dado radicalizar o seu discurso en torno a algo que non debera de radicalizarse nunca, quero decir, donde se debería de construir consensos, independentemente que a mí me tocou a parte de decir, bueno, vostede foi o malo da película porque lle tocou asinar ese decreto, e de feito intentei poñer paz,
quero decir, paz que probablemente ninguén a percibe. Se lle preguntamos a Anxo Louzao da CIGA, diría pestes, non? Con todo cariño, que no fondo eu creo que non nos levamos mal, aínda que era o máis, digamos, crítico contra min neses intres, non? Anxo Louzao. Pero, en todo caso, trato de fichar a Anxo Lorenzo, que era unha persoa moderada, precisamente con coñecementos, lingüista, con coñecementos, para que non se convertira nunha cousa política. Sí, tú vestes o rexeitamento non só da oposición, senón de boa parte da comunidade educativa. Non é así, Iván. É así, de feito se viu, mira, Jesús. Unha parte podemos asumila, quero decir, volvo a decir, unha parte sempre hai culpa de todos, pero cando moitas veces se di contra o respaldo, mira, a esquerda funciona moi ben construindo moitas veces asociacións. E as mesmas persoas figuran en cinca. Non, a dereita neso é máis parca. Probablemente está aprendendo a lección. E está dando pasos. Eu non digo que non, pero que si é certo, claro, cando me decían 20 asociacións firman en contra do decreto, e eu collíamos, analizábamos e decíamos das 20, 12 o mesmo nexo común. 12 cas mesmas persoas. E moitas veces, cando íbamos aos centros educativos, nos escutábamos outras versións. Para min a proba é cal era a situación do galego antes do decreto de plurilingüismo, cal é hoxe, despois de xa máis dunha década do decreto de plurilingüismo. Temos un mellor nivel de inglés? Home, pois non digo que non, sinceramente os datos do nivel de inglés agora mesmo non o sei, pero si teño consciencia de cales son os datos de coñecemento da lingua galega por parte da xente que sae do ensino obrigatorio. E pensas que é peor o resultado dese decreto é que hoxe falan menos galegos, sobre todo en entornos urbanos, que antes dese decreto. Pero vamos a ver, perfecto, Iván, eu non che vou a dubidar certos datos, non os vou a cuestionar ni me corresponde, pero eu digo, saben ou teñen menos coñecemento en lingua galega? Non. Sí. Fálase menos, pero é un problema que vai máis aló dos centros. Jesús, miña parella profesora de primaria, mestra, e ela cando vai aos centros, cando lle tocan centros en entornos urbanos, no centro da Coruña, por exemplo, ela sai con certo pavor, dice que esta xente non sabe falar galego, os nenos de hoxe non saben falar en galego. Pero fallará algo dentro do sistema, pero non o número de materias nin as cuestións. Pero iso inflúe, porque se tú estudas ou estás obrigado a estudar as materias maioritariamente en galego, evidentemente, como pasa con outras moitas materias, cando hai unha descompensación, é dicir, pois haberá que facer unha certa promoción daquela lingua que nese caso está minorizada, que ten... Pero non ten por que estar enfocado sempre elevado o dentro das asignaturas das materias. Pero é unha parte fundamental. Mira, unha das críticas que recibiu é que aí non coincido contigo. Eu creo que temos que facer moitísimos esforzos máis aló do que son as aulas propiamente ditas. Esa é a miña opinión. Pero non é excluinte, pódese facer as dúas cousas. Pero para poder facer unha cousa tes que contar co apoio da cidadanía. A cidadanía non apoiaba. Ti non podes decir agora que todo o mundo faga si a cidadanía non quere facer porque é sublevar as aulas. As cousas teñen que ir paso a paso. En aqueles intres se acelerou, e de feito nós tiñamos centros onde prácticamente se estaba dando 100% en galego, incluso a religión, porque coincidía que o cura, pois probablemente era galego falante, pareceme normal, e daba tamén en galego, sabe? Porque non estaba esa regulación. Pero eu sou consciente de centros onde se está dando, e se daba xa naquele momento, prácticamente todo en castelán. Non, en aqueles momentos todo en castelán. Bueno, estudei nun concertado e pasoume, quero dicir, foi o primeiro de feito, eu vivín en primeira persona. Iván, naqueles intres incluso se critica que se pon as matemáticas en castelán e o coñecemento tal e din, vostede sacrifica as ciencias, condena as ciencias a solo castelán. Eu chégome a imaginar se houbera posto coñecemento do medio en castelán e matemáticas en galego, todo o mundo me houbese saltado a chepa porque houbera dito, é que cas matemáticas non se aprenden en linguas. Por qué? Porque 2 máis 2, 3 por 3, 4 por 4, quero decir, o coñecemento reforzaba moitísimo máis esa aprendizaxe da lingua galega e a incoherencia dos partidos políticos en xeral, non estou agora criticando un concreto, levaba que día tras día nos plenos era o ataque. E eu le decía moi claro, moi ben, queren cambiar vostedes matemáticas por coñecemento do medio? Poñemos matemáticas en galego e coñecemento en galego. E por que non as dúas en galego?
Bueno, é porque non as dúas en castelán, decía moitísima xente. Pois porque precisamente o galego partía dunha situación de inferioridade con respecto ao castelán. Pero, vamos a ver, independentemente que temos a obriga de aprender, repito, en igualdade de condicións ambas as dúas linguas, o sistema que ten que facer é esa garantía. E o sistema debe de garantizalo. Se agora falla algo, deberá de correxirse, pero non creo que vai a corrección, porque creo que se provoca o efecto contrario. É a miña humilde opinión. Sí, claro, non, evidente, claro. Sabes que a miña, e non vou insistir máis no tema, porque senón non é plan. Cando ti intentas facer algo en contra da opinión equivocada ou acertada, porque moitas veces a opinión pode estar errada, e dice, pero que se están equivocando, pero a opinión mayoritaria, ou a opinión é que non querían ese pase o 100% das clases en galego. Cando eras conselleiro, moitas veces, quizás dun punto de vista estratégico, políticamente se te utilizou casi como parapeto, non? Como escudo para os golpes mediáticos, externos por parte da oposición, como para que non se falase de outras cousas ou para que outras cousas non estuvesen no centro da opinión pública. Non sei se tú tuveches esa sensación. Sí, que tiven, claro que sí, e probablemente tamén participei, porque sabía cal era meu sentido. Eu creo que todo concelleiro, todo concellal, todo persoa que está por debaixo nunha escala ten a obriga de protexer a persoa que está por riba. Por tanto, eu asumía en primeira persoa os meus fallos. Eu os tiña que asumir. E por outro lado, eu era consciente, educación era unha materia moi sensible. Hai dúas materias moi sensibles, que é sanidade e educación. E non era doado, pero sabíamos que eu non estaba ali para figurar nunha foto ou para ir a un acto bonito que me aplaudiran solo e que me dixeran Jesús, que agradable vostede, que grato é sonrir. Eu sabía que tiña que adoptar decisións duras, pero que tiña que ser consecuente, porque, repito, o propio orzamento de educación caíu en picado, e era ano, e eu que recordo a Marta con todo cariño, e despois Elena, que lle íbamos a chorar, e decía, tranquilo, este último ano que baixa, sabes? E chegaba o ano seguinte, e dabache unha bofetada doble, e seguía o terceiro, e claro, eu me marchei da consellería no ano 2015 sin saber o que era un orzamento crecente, que os orzamentos creceron por primeira vez a partir do ano 15, novamente. Non vamos a entrar nun debate sobre o contexto, que tamén o é coñecido por todos, pero quero mir xustamente a esa data que ti nomeabas agora, o ano 2015. Chega ano 2015, hai eleccións municipais e hai unha reestruturación do goberno da Xunta de Galicia, porque non é a única persoa que pasa a ser candidato, neste caso a alcaldía de Ourense, senón que tamén algunha compañeira túa foi candidata a alcaldía de Vigo. No momento falouse moito de vos como, bueno, pois candidatos paracaidistas de Feijóo, non? Que iba a poñer aquí naquelas plazas que tiña naquel momento algo máis complexas como para tratar de gobernar. Tú como percibiches iso? Bueno, eu tiña moi claro, cal era o obxectivo de Alberto Núñez Feijóo con respecto á miña persoa. O tiven claro desde as últimas eleccións anteriores autonómicas, onde a noite que me chama Alberto, dime, Jesús, por suposto que vou a seguir contando contigo, pero ti xa sabes cales son os meus plans, sin mediar máis palabra, non? E de feito, Alberto era un apoio moi grande, sacamos proxectos grandes para Ourense e moitas veces atopábamonos sós, Alberto e máis eu, no Consello da Xunta defendendo, por exemplo, Campos Auga. Quero dicir, había xente que non entendía un novo centro, pero que non é un centro, nin pretende que a tal, pero queremos que Ourense tamén teña unha especialización de campus. A especialización do campus fíxose estando eu na consellería, teronse os primeiros pasos, por suposto, naqueles intres se fixo un investimento moi grande no Roz Codina de Lugo, que é a alma mater, unha das pezas claves da Facultade de Veterinaria. Contamos con un hospital veterinario do máis importante acreditado a nivel internacional, e eu dixen, moi ben, pero para Ourense tamén busco outras cousas, non? E se fixo. Alberto sempre me apoiou nas miñas decisións, porque el tiña moi claro que o meu destino quería que estivera na cidade como alcalde. Ti viñeches cómodo para aquí ou...? Bueno, sabía que iba a contar con moitísima, digamos, como decilo de forma suave, non? Como moitísima, que iba a contar con algunha zancadilla, que non a todo mundo lle parecía ben que viñera para aquí, porque entendían que había outras persoas que tal, bueno, e así foi, que o tempo así o demostrou, que os tempos non foron doados. Son esas eleccións en 2015, ganas as eleccións,
gobernas en minoría. Minoría. Sin ningún tipo de apoio, simplemente por ter sido a lista máis votada, de feito, non? Vou te facer unha pregunta. Ti tiveches liberdade para facer o teu equipo? Nunca tes liberdade total, porque ao final ti tes que casar certas cuestións, escoitas, a xente recomendache, Alberto recomendábache, tamén non entres como un talibán, vai pouco a pouco, ta entrada, bueno, nunca tes liberdade para facer a lista, pero curiosamente todavía tive menos para a segunda. No 19, onde se me forza a meter a unha persoa na que eu non participaba. Lo iremos ao 19, pero antes queríame deter un pouquiño no teu primeiro mandato como alcalde, máis alá de que evidentemente non tuveches absoluta liberdade para conformar o teu equipo, porque terías que xuntar vontades e intereses varios. Durante ese mandato, gobernaches en solitario, en minoría, non te aprobaron ningún solo orzamento, e a día de hoxe eu creo que sigue cundindo na opinión pública na cidade que foi un mandato perdido, ou que digamos que o teu mandato pois non se fixeron cousas, ben sexa porque non tuveches ningún tipo de apoio na corporación para aprobar nin orzamentos, nin modificacións de crédito, nin sacar cousas adiante, pero quedou o pexón paralizado, non houve un plan de mobilidade, houve moitas cousas que quedaron polo medio. Por que? Poderíamos darlle a volta a tortilla, non? O Plan Xeral de Ordenación seguiu avanzando, por certo, non destruín o feito, porque hai xente que é moi amigo de basta que o fixera outro partido, cárgome completamente este pesón e empezo de cero. E se trataba de non dilapidar 2,5 millóns de euros, porque eu sempre fun moi estricto co diñeiro público. Fixo o primeiro plan de mobilidade, en consonancia coa xente, porque o plan de mobilidade ven da nosa época, ven de ese mandato que se fixo o plan de mobilidade a base de facer enquisas, reunións con entidades e colectivos, pero se fixeron obras moi importantes, a pista de atletismo, o centro interxeneracional, ampliouse a Escola Oficial de Idiomas, fixose o albergue, rematouse a biblioteca, fixose o arquivo histórico, iniciáronse as obras do Museo Arqueolóxico, fixose o edificio do Campus Auga, se acordou un proxecto de intermodal, reformáronse avenidas, fixose o primeiro parque inclusivo, reformáronse rúas como a Rúa do Concejo, quero decir, se fixeron moitísimas cousas, se sacou adiante, que despois foi interrompido, o proxecto máis importante que houbera tido Ourense, que era o district heating para o barrio da Ponte, aproveitando toda a enerxía solar, onde contamos aquí coa presencia do que era o comisario de enerxías, naquele Sintre cun acordo para levar a cabo ese macroproxecto que os houbera convertido a Ourense en noticia. Seguimos falando, 4 anos en insultos máis os dunha persoa, pero ningún escándalo judicial, nunca un escándalo judicial en esos 4 anos. Non se perdeu unha subvención, se ganaron subvencións como a que foi, por certo, a de Turismo Inteligente para facer de Ourense, que despois o actual alcalde renunciou a esa axuda. Logramos de Ana Pastor que nos dera o 1,5% cultural para a Praza de Abastos. Se seguiron cos proxectos do anterior equipo, porque isto non se trata de póñome eu para sacarte a ti e destruir. Iso é algo que a xente a veces pesca e valora. Eu non. Eu creo que as cousas están para seguir e para construir. Fixéronse moitísimas, reformáronse parte do edificio do Concello, loitouse por traer titulacións ca Consellería para Ourense en ciclos de CP, fixéronse reformas en prácticamente todos os centros educativos, Mende, A Ponte, Irmáns Villar, toda a pista, polideportivo, quero decir, que se fixeron cousas, logrouse pechar sin escándalo o matadoiro, sin escándalos, porque era un vertedeiro ali que non podíamos permitir, e nunca se fixo, e nos o fixemos sin escándalo. Logramos aperturar en zona inundable con legalidade o centro do 21, porque senón a data o mellor estaría o centro do Couto, o centro sanitario do Couto, pechado. Logramos darlle licencia hospital. Todas as cuestións ao final tamén dependeron de que había outras administracións, porque claro, tú non ter capacidade política, por non ter tampouco capacidade orzamentaria para poder desplegar, digamos, o teu programa político, dependiches moito de outras administracións. Pero eu quero te preguntar sobre todo,
Por que non foi posible negociar co Partido Socialista? Daquela xa estaba Jácome de feito, con 8 concelleiros na oposición. Que tal foi a túa relación coa oposición durante eses 4 anos? Por que non foi posible acordar nada? Mira, supoño que todos cometimos erros e fallos, non? Pero eu falando por min, quero dicir que despois cada un terá a súa opinión, e incluso en campaña e pre-campaña nestas últimas escoitei cousas que quedei cando menos sorprendido. Ao Partido Socialista se lle ofreceu 3 veces formar parte do meu equipo de goberno e nomeando tenente alcalde. Naquel intre se dixo que Ferraz o prohibiría, que era inviable, non? O PSOE tiña toda a información, dábamoslle toda a información cos problemas, e hai cosas que doeron moito. Nos logramos sacar adiante, por exemplo, que todo o de muller maltratada, todo eso, o costeara a Xunta, forrando costes para o Concello, pero multiplicamos por máis de 3 as horas de dependencia, que foi un fito. Era a cidade que en aqueles intres tiña un maior porcentaxe de cobertura de xente con dependencia, e esos son logros. O que pasa é que despois eso parece que pasa difuminado. Se non facemos unhas escaleiras, se non facemos A ou B, pois parece como que todos son que queda en nada, non? E es que te traído a panorama máis veces, non? Tamén a trousemos, que foi unha festas, acórdate das festas do propio Nadal, nos primeiros anos, como capital de Nadal, aqueles videomapping, os espectáculos pirotécnicos que fixemos, o Nadal cheo de fogos artificio, coa cabalgata de Reis, que se volveron a deixar de facer, quero decir, e o facíamos con moito apoio das outras administracións e con fondos. Colaboraban entidades como Estrella Galicia, a Banca, con moitísimos fondos, e iso parece que desapareceu. Fixemos o que puidemos, e fixéronse moitísimas cousas. A partir de aí que non se soubo vender, que probablemente pesou esa idea de Jesús, non se fixo nada, o partido tamén contribuiu moitísimo. Tamén te veches problemas, freos e zancadillas dentro do teu propio partido? Bueno, eu creo que o presidente provincial nunca admitiu que eu fora o candidato á cidade, e eu desde ese punto de vista podería che contar anécdotas que a veces xa non veñen a conto, pero que foron sempre de atrancos, non? El sabía cal era os nosos puntos febles, os nosos puntos máis débiles, e ia por eles, non? E despois había tonterías, non? Que puseras as luces de Nadal un ano, en toda a Rúa do Progreso, como viña sendo, recibiron a instrucción de que dos edificios da Deputación e do Marcos Valcárcel tiñan que baixarse e desaparecer todas. Pero que se rompe a estrutura da cidade, xa deixa de ver a na costal, e mandaba decir, pois se non as vais a vostedes, as sacamos nós. Na Deputación vostede non. O sea, había cuestións que era no día a día. É complicado entender, e entendo que, joder, para a xente de escoite é complicado entender que, tendo a institución provincial e o mesmo a cor política que naquele momento tiña o Concello, pois que non haxa colaboración institucional. Bueno, eu creo que tiñan intereses moi propios, e eu teño moi claro que naqueles intres a Deputación pretendía. A Deputación ou o presidente provincial, máis que a Deputación é un ente, non ten a culpa. Hablamos das persoas, non? E eu creo que se foi atacar, e a idea era que Jesús caíra no ano 19 e se contou con moi pouco apoio, e así é a cuestión. Eu non tiña apoio por parte da prensa, eu non tiña apoio. Pero por que ese empeño de Manuel Baltar en que ti non foses, en que ti caeses no ano 19, e ese empeño en poñerche freos durante o teu primeiro mandato? Eu creo que, como alguén ben definiu, somos dúas persoas políticas, pero un é un paracaidista e outro un submarinista. Quero decir, o deporte o practicamos de distinta maneira. Eu vexo a política de outra maneira, eu actúo de outra maneira, e a miña política me gusta que sexa de outra maneira. Probablemente esa forma de ser miña non cuadre ou non teña cabida no que é o prototipo de política do presidente da Deputación. Escoitei unha vez unha frase, non vou dicir de quen, evidentemente, pero si te quería comentar, que alguén próximo a Baltar dicía, mentre estás alcalde, o problema de Jesús é que nin come, nin deixa comer. Pero hai que explicar moi ben esa frase a que se debe, non? Porque dito así, o mellor quen vai a escoitar pensará de que nin Jesús fai, nin deixa facer, é un vago e un maleante, non? Non, esa frase que a mí me soltaron moitas veces refírese a que Jesús co diñeiro público non anda xogando. E, desde logo, cando hai unha licitación e cando hai algo que facer, hai que entregalo a aquela empresa que o fai ben, bonito e barato. A mellor oferta posible conforme a lei.
Os diñeiros públicos son diñeiros públicos. Eu cos meus cartos podo irme mañán de vacacións, podo irme ir a cear e gastarme 500 euros, é a miña vida, é o meu problema. Quero dicir, pode choarche máis soeto ou menos soeto, podes dicir, caramba, que despilfarro, pero é o meu. Non estou pedindo un préstamo, pero cos fondos públicos eu entendo que a política ves para servir. E eu sempre direi que nestos 4 anos levanse despilfarrado moitas decenas de millóns de euros. E Ourense pagará as consecuencias nuns anos. Por qué? Porque é certo que había máis de 100 millóns de euros nas contas de Ourense para facer grandes proxectos. Grandes proxectos. Dicías que o diñeiro público, que, bueno, cando hai unha licitación, pois a empresa que mellor o faga, máis bonito, máis barato. Algúna vez tiveches presións para que iso non fose así? Non, eu comigo non, porque eu creo que a miña cara o di todo, non? Hai xente, e a mí me sorprende cando decía, incluso o propio alcalde creo que manifestou que el tivera, eu nunca tive un intento de soborno, eu creo que só unha vez recén entrado e dicen, hasta aquí. Eu creo que a veces a xente se sabe como é, sabe como reacciona. Se a mian agora me ves ao meu despacho e me dis unha cousa, eu sabe que a xente vouche decir, mire, aí ten a porta. E así de claro. Entonces... E se a relación con Baltar non era boa e ata certo punto tamén che puña a ti problemas, por que isto non o dixeches antes? O sea, quero dicir, por que non o visibilizaches de alguna maneira mentre estabas sendo alcalde? Tamén para transmitirlle a xente, mire, que aquí temos unha institución que tampouco está axudando. Porque eu creo que a política non é buscar confrontación. A política non é buscar confrontación. Eu debíame a un partido, de feito no ano 19, que despois preguntará, cando hubo que votar a Jácome, eu estaba nun partido, milito nun partido. Cando milita nun partido ten que asumir as duras e as blandas. E por lealtad actúas. Que eu non estaba de acordo, eu creo que a miña cara o dixo todo aquel día, non? E aos días anteriores eu intentei presentar a miña renuncia, non? Bueno, o día que perdín as eleccións, o primeiro que fixen foi presentar a miña renuncia, que naqueles intres Alberto Núñez Feijóo non admitiu. Pero quero irme antes, porque remata ese mandato de 2015-2019 e pouco antes de rematar o mandato hai unha renuncia dentro do teu equipo e unha persoa que ata aquel momento, home, polo menos era percibida pola xente como case como a tua mão dereita. Bueno, non é que fora percibida, era o portavoz e era o tenente alcalde número 1. Pepe Araújo dimite, deixa o seu cargo, incluso entre críticas cara a túa propia persoa, que a moitos sorprenderon, remata sendo cabeza de lista por Ciudadanos, que naquele momento é certo que estaba en auxe a nivel estatal, a alcaldía de Ourense. Primeira, vouche facer dúas. Por que? Segundo, a ti sorprendeuche isto? Sí, claro, sorprendeume moitísimo cando me chaman a noite anterior para comunicarmo, chámame precisamente dende a Xunta a xefa de prensa e dime, mira que me comunica isto a alguén de prensa de que mañán vai a pasar isto. Eu non daba cabida porque o día anterior nos estivéramos comendo xuntos, ademais entre risas, bromas, quero decir, a miña parella, o seu marido, quero decir, estábamos todos e falando xa de futuro e tal. Claro que me sorprendeu moitísimo porque non o esperaba, porque sí que teño que decir que non é certo que nos leváramos mal, que probablemente pudera vostede decir, podas decirte, mira, a min isto gústame blanco, non, a min gústame negro. Pero máis alá deso, de feito era o portavoz, de feito era o teniente alcalde, de feito cando tivo un escándalo que incluso Jácome o levou á xustiza, nos apoyámolo. Se eu hubiera tido diferencias, vostede pensa que eu hubiera tido de portavoz ou de ser a persoa que mando as radios, mando as televisións ou mando para que poida falar do goberno. Non, é increíble, non? Pero cando ele adotou esa postura é porque había detrás outras persoas que lle deron ese apoio que ademais o moveron, quero decir. Non creo que fora el. El non deixou de ser probablemente un peón movido por outras persoas por ambicións persoais. Quen son esas persoas? Non corresponde xa agora decilo. Algúnas persoas coñécense porque participaron e sabíanse que pertencendo ao Partido Popular se estaba pedindo voto para Ciudadanos fai 4 anos. Había xente do PP pedido voto para Ciudadanos en 2019. Sí, eso está clarísimo, non? Xente que hoxe é concelleiro electo, por exemplo. Bueno, pode. E algún que non. E algún que non. E algún que non.
Entonces, cando ti te tropezas con eso, bueno, pensa que vostede no 2019 nos presentamos en unha situación moi difícil despois de 4 anos sin uns orzamentos. Por certo, que se aprobaron aos poucos meses o mesmo orzamento que me rexeitaron a min e que, sin embargo, aprobaron casi todos os grupos, non? Pero non apoio de Baltar, tamén coa parte da prensa movida en certa medida, non? Nese sentido, se ademais ti quen pensabas que era amigo che leva 5.000 votos, eu estou seguro que de non haber feito isto, e probablemente máis de algún levase arrepentido, estou seguro, porque naqueles entes, se non se hubiera feito eso, o Partido Popular, e se non hubieran metido na lista con calzador a alguén que chocaba dentro da lista do ano 19, que de feito despois presentou a súa dimisión, bueno, eu creo que nos hubiéramos sacado perfectamente 10, 11, 12 concelleiros no ano 19, porque foron 5.000 votos os que se foron para Ciudadanos. Pero cal era o obxectivo con esa estrategia de presentar a Araujo, que viña sendo a tomado dereita como candidato de Ciudadanos, e con persoas do Partido Popular promovendo esa candidatura? Esos son máis conjeturas miñas, probablemente. Eu creo que a idea e o que se transmitiu nun momento que pensaban que desa maneira entre os dous poderíamos gobernar e que era unha forma de terme a min atado, non? Aos votos de outra persoa, de maneira non. Si Jesús o temos atado, vai a depender e tal, non? Pero probablemente esa é unha conjetura miña, máis o que levas escoitado e tal, non? Eu creo que eso xa pasou. Foron momentos moi desagradables, eu creo que inmerecidos, cando ademais se sale dicíndome que son un alcalde selfie, cando si vostede entra nas miñas redes, naqueles intres, é certo que se utilizaba moito as redes, pero non con selfies. Había moita foto con colexios, con cativos, con xente, con asociacións, e a donde íamos, non? Pois se utilizaban moitísimo as redes como mecanismo de información, pero non en plan selfie o alcalde, tal, non sei que, e iso doeu moitísimo, non? Creo que é algo que, bueno, que terá que decir un día perdón ou eso, dende logo penso que non debería de ser eu, non? E chega 2019, volver ser candidato, houbo reticencias, houbo freos, houbo alguén xente do Partido Popular en Ourense que intentase impedir que volvese a repetir como candidato en 2019? Non, porque naqueles intres tiña o mandato Alberto Núñez Feijóo, e Alberto Núñez Feijóo era moi claro nese sentido. Por tanto, a priori opoñerse non, ninguén se opuso. Outra cousa que se pedira o voto en contra, ou non se fora a votar, ou incluso se pedira o voto para outros partidos, ou se crearan partiditos para tratar de sacarche 180, 200 votos de aquí, 300 de aquí, que probablemente, como vostede di, moita xente descoñece, pero que a veces a política funciona así. Xa houve unha contracampaña desde xente do Partido Popular naquel momento? Hubo persoas que decidiron votar e facer outras cousas, sí, claro. Para que ti non saíses? Bueno, para que o Partido Popular naqueles intres, representado por Jesús Vázquez Abad, non lograra sacar un bo resultado. Eu escoitei que se chegaran ata, incluso despois do resultado de Zanova, a recoller firmas para a túa renuncia. Sí, unha vez que eu perdo as eleccións, que eu presento a miña dimisión, teño unha reunión con Alberto no que era a súa casa en Moaña, aos 2 días, Alberto dime que non, que ten moi claro que pasou na cidade e que desde logo ele é o primeiro que está enfadado con todo o que se viu e con todo o que leva pasado, non? Que non entendía como se podía haber chegado a esa situación e que quería seguir contando comigo e que entendía que eu tiña que estar aí un tempo polo menos, non? Que non o podía abandonar o barco, porque máis, el pensaba que abandonar o barco era asumir eu o que realmente ele entendía que non fora a miña culpa, senón todas as zancadillas que se pusera. El tenía moi claro que se non se hubieran posto aquelas zancadillas, Jesús Vázquez hubiera sido a forza máis votada no ano 2019 novamente e hubiera seguido na alcaldía, non? E non se hubiera perdido a deputación, ademais, e non se hubiera perdido a deputación. Se perdeu a maioría absoluta. Curiosamente, Alberto dá unhas instruccións e naqueles momentos por boca de Tellado, que era o secretario xeral, onde manifesta que Jesús sí vai a seguir aí liderando o grupo e o que é o partido local, e se dá unhas instruccións por parte de certas persoas de que hai que recoller firmas para pedir a dimisión o cese inmediato, que Alberto e máis Pablo Casado teñen que cesar inmediatamente
inmediatamente a Jesús Vázquez Abad. Naqueles intres se recollen solo 40 e pico firmas, todas asociadas a un grupo de persoas cercanas, naqueles intres a Deputación, etc., de 2000 militantes que tiña, pois evidentemente era un número moi pouco significativo, e Alberto así o entendeu, sabendo que a mí me doía, porque a min chamábame a xente e me chamou moitísima xente a priori para decirme: Jesús, eu non firmei, eu non me dobleguei, eu non estou de acordo e estás pedindo firmas na túa contra para que te cesen inmediatamente, non? E despois houve xente que me pediu disculpas a posteriori porque asinaron aquel documento e entendían que había sido totalmente injusto, sabes? Asinaron por presións? Porque había moitas presión naqueles intres, e decir que non, e cando che levan o papel e che di asina aquí, e ademais porque entendían que Jesús naqueles intres era pois perjudicial para o partido, que provocaba moitísimo, entendo, rechazo, ou que non, que a proba estaba os resultados. Intentaron visualizar os resultados como un problema de Jesús Vázquez Abad, e moitas veces nos vemos o ombligo e vemos o ombligo dos demais, non? E o problema é que o Partido Popular, é certo, pero que perdéramos e perdimos unhas eleccións e perdí moitos votos, pero é certo que a provincia tamén leva perdido 20.000 votos a nivel dentro do ámbito rural. Dime a verdade, tú cando tes que levantar a man para facer alcalde a Gonzalo Pérez Jácome, naquel pleno de investidura, que pensas? Costouche levantala? Sí, hombre, moitísimo, e ao día anterior estivo o secretario xeral na miña casa e cada media hora tivemos unha reunión con cada un dos concelleiros electos. Naqueles intres todo o mundo decía que iba a facer, a todos non, a maioría decía que iba a facer o que faría Jesús, non? E Jesús intentara dimitir uns días antes, pero é verdad que aí se me ocultaran certas cuestións. Bueno, o caso é que chegou ese día, eu sabía que non ia funcionar e que ademais que non deberíamos de habelo feito, pero bueno, se adoptou unha decisión, estou nun partido e o tes que asumir por lealdade. Difícil de entender para moitísima xente, porque é verdade que hai moitísima xente que me sigue criticando ou que me di: Jesús, ti hubieras feito moi ben ese día se ese día non levantas a man e os deixas a todos e tal. Pero eu estaba no Partido Popular, é como se militas no Bloque, no PSOE. Ao final hai unhas directrices, é que para facer o que ti che dé a gana, para iso fai un partido ti. Entón xa temos o partido de Jácome, onde el pode facer o que dé a gana porque ele é o partido, pero eu non. Eu estaba nun partido que eu entendo que é serio, un partido que ten uns valores, e neses momentos deixemos o partido valora que é importante non perder a Diputación, e que a cambio de manter a Diputación, pois que había que darlle ese goberno a Jácome, puramente. E o partido así o decide, e o partido entendemos que temos que obedecer. E ti quedas fora dese goberno, non entras... Por decisión propia. Por decisión propia, entendo. Como foi esa primeira experiencia de goberno bipartito con Gonzalo Pérez Jácome? Non se sospeitaba nada, ninguén sabía cousas, polo menos despois que escoitamos estes últimos meses ao mellor nos audios, etc. Eu creo que sempre se sabían cousas, sabes? O que pasa, se sabían cousas non escoitabas, porque se de feito se lo hubiéramos sabido, a nosa obriga sería haber ido, en tal caso, o xulgado, non? Pero te chega, que di, que fala, que se di, que non sei canto e tal. Pero é certo que en política moitas veces tes que abstraerte, porque, bueno, pódense decir, eu levo escoitado de min cousas que dixen miña nai na miña vida, sabes? Díxose que vostede obtivo, por favor, sabe? O sea, cando a xente que está ao redor mío sabe como actúo eu, non? Nese sintes. Entonces, moitas veces tes que abstraer de eso. Houbo cousas que funcionaron, houbo cousas que saliron a ben, e de feito se aprobaron esos primeiros orzamentos, grazas a ter esa maioría absoluta, e tendo esa maioría absoluta, os outros partidos adherironse prácticamente a esos orzamentos, cando, repito, non o Bloque que non estaba no anterior mandato, pero, por exemplo, o PSOE subera oposto totalmente, non? E, bueno, foi un papel de intentar a veces mediar, non? Os concelleiros do Partido Popular chegaban a min, pasoume isto, que non me permite isto, ou é que quere meter as narices nesto, ou tal. Tocabache un pouco ese papel de falar con Jácome e decir, mira, Jácome, vamos a entendernos, seamos leales, interésanos que a cidade vai a
ben e que as cousas se solventen. Se hai axudas a nivel política social, haberá que axudar. Se pasa isto, pois haberá que... Entonces, foron anos, foron uns meses, cando menos, con sus pros e súas contras, non? E despois é certo que se empezou a fraguar aí algo o que eu e máis un grupo estábamos alleos, pero eu creo que aí se intentou fraguar o que foi o primeiro xa complot, non? De decir, bueno, aquí se dimiten, se crea, apoio, tal, bueno... Todo o teu grupo estabades a unha ou empezou a haber xa... Non, había, en certos centros, había unha serie de división, non? E a que se debeu esa división? Bueno, unha parte obedecía a un movimento da Deputación máis e outro estaba máis comigo, era máis de ideoloxía política do partido, digamos, e por estar con Jesús e vais son as directrices de Jesús. Hubo xente que comezou sendo leal a ti e que rematou sendo leal á Deputación nese grupo? Non, eu creo que todo o mundo ten claro, quero dicir, eu creo que tamén Jesús ten un sexto sentido para visualizar certas cousas, non? E hai moitas veces que Jesús parece bo, que Jesús cala, non? Pero Jesús coñece. Jesús entende e Jesús por detrás observa e analiza e ve subir as cousas. De feito, hai moitas veces que os meus compañeros me din se son medio bruxa, non? Porque moitas veces ve subir as cousas e me di, é como se os suberas, que desde logo Jesús, bueno, as cousas, non, nese sentido non me chocou. Había xente que lle tocaba un doble papel moi difícil, que se levaban ben conmigo e que me queren, sabes? O sea, en ningún momento as persoas que estábamos ali os sete poden decir que non te... Non, levábamonos ben para tomar un café, pero claro, había órdenes por outro lado. Entonces, a algunha persoa lle tocou un papel moi difícil. Logo hai a primeira ruptura do dese goberno bipartito con Jácome. Eu creo que hai moita xente que a día de hoxe non sabe moi ben que pasou, porque está a ruptura do propio Democracia Ourensana con un grupo, bueno, dos chamados díscolos, que saen do grupo de goberno e que hai reunións a veces paralelas, vos tamén saídes do goberno, dimitides todas as competencias delegadas e dimitides como membros do goberno. Que ocorre aí? Bueno, eu creo que hai un movimento interno, non? Sobre o que non tes nunca a certeza, pero eu creo que había un movimento interno por unha parte de membros de un partido e de outro que intentaron, eu creo que derrocar a Jácome naqueles intres, non? Bueno, ao final hai un concelleiro que dimite, se marcha, e unha vez que esa persoa se marcha os números xa non dan, porque xa entra outra persoa que xa é afín a Jácome, e xa en caso de que todos estiveran de acordo, xa tampouco se chegaría aos 14, non? E probablemente incluso supoño que se pretendía poñer de alcalde a Miguel Carí, de teniente alcalde a Pumar, etcétera, non? Pero eu non o teño constancia, por tanto, supoño. Eu entérome en parte porque hai alguén que me chama e me di, bueno, pasaría isto e sería fulanito, e lle digo eu textualmente, lle digo, sí, pero para que pase eso, teño que presentar eu a miña renuncia como número 1, tería que presentar a súa renuncia número 2, e eu eso nunca vou a facer. Como? Non, é que vos nunca vou a facer. Non sei que vos están explicando, non sei que vos están dicindo por detrás, ou que vos están ofrecendo, pero para facer eso, tendes que pasar por encima do meu cadáver antes. E iso asegúroche que eu chame quen me chame, non o vou a facer. Chegamos ao 28 de maio, estas últimas eleccións, o Partido Popular recupera a Manuel Cabezas, que estuvera fora, polo menos de maneira activa, 16 anos. Non solamente se absorbe a Ciudadanos, senón que tamén se introduce a Pepe Araujo na lista en posto de saída, de número 5, cando acaba de ser voceiro de Ciudadanos e candidato á alcaldía. O PP absorbe Ciudadanos, e a pesar de absorber a Ciudadanos, que tiña unha deputada provincial e 2 concelleiros na cidade, este Partido Popular saca 7 concelleiros nestas eleccións. Hai xente que di que iguala o seu resultado, eu particularmente penso que perde votantes. Vamos a ver, as circunstancias son distintas. Primeiro, hai menos partidos, non se crearon partidos a contra, como se fixera no meu caso, non? Segundo, conta co apoio do baltarismo, polo menos a priori, porque é Baltar quen o nomea a Cabezas. De feito, é a primeira vez que o candidato a alcalde o designa
o presidente provincial, porque ata ese momento sempre nas 7 grandes cidades non se designaba o presidente Santiago, neste caso Alberto Núñez Feijóo, neste caso Baltar quen designa a cabezas e quen lle propón a Alberto esa proposta, non? E, por tanto, a priori ten un Partido Popular á alza, como se viu en toda España, Valencia, Andalucía, etc., un Ciudadanos que desaparece totalmente do mapa e, evidentemente, o recuperar os votos daqueles 5.000 votos que se foran para Ciudadanos e que resulta que non regresan. E teño unha pregunta que facerche que igual non me contestas. Ti votaches o Partido Popular nestas eleccións de 28 de maio? Da igual, quero decir, como comprenderás, a mí non me gusta a traición. Eu son unha persoa leal, pero a deslealdade non me gusta. Quen creo que é desleal con unha persoa é desleal ca cidade. E, por tanto, non podo votar deslealdades, nin traicións, non? Entonces, Ahora que se está falando das negociacións e de posibles pactos para conformar un novo goberno, tendo en conta que a Deputación tampouco tivo maioría absoluta nestas eleccións, incluso, bueno, pois empeorou os seus resultados a nivel provincial, o Partido Popular, Manuel Baltar en particular. Perderonse moitas alcaldías que non se contaban. Ata 5 alcaldías, se non me equivoco, se perderon. Históricas, ademais. Sí, estáse falando moito, pois eso, de posibles pactos, de posibles negociacións, e, sobre todo, despois de vir dunhas semanas e dunhos meses onde saíron publicadas pois moitas informacións que afectaban de maneira directa a Manuel Baltar, o presidente do Partido Popular da provincia de Ourense, algunhas, bueno, máis alá da multa por ir conducindo a 215 km/h, logo saíron outras cantas multas máis, bueno, un uso cuestionable de recursos públicos, neste caso dos coches que formaban parte do Parque Móvil da Diputación, uns audios que afectaban a seu irmán. Os escándalos levan aí desde fai moitos anos. Pero a miña pregunta, a ti entón sorprenderonche estas publicacións? Non, vamos a ver, non me sorprende, ni me sorprendeu o resultado. E máis, uns días antes, eu manifesto o partido que as enquisas que se están dando a coñecer que non se corresponden co que vai opinar a pobo o domingo, que para nada. E iso manifesto no partido, e o digo claramente, de que quen espere que vamos a sacar 9 ou 10, que se equivoca, porque a rúa estaba dicindo outra cousa. Sorpréndeme todo, sorprendeme o resultado de Jácome. Claro que me sorprende, evidentemente, como podemos apoiar, ou como unha cidade pode apoiar unha candidatura así, non? Pero que tamén se fixeron moi malas cousas, quero decir. Cando ti acusas a alguén de corrupción, non podes presentar uns candidatos do pasado, non? Que ademais tiveron unha serie de problemas ca xustiza, etc. Eu creo que os partidos equivocáronse. Eu creo que pensaron neles, na miña cadeira. E entonces penso en min, non penso na cidade, non penso na cidadanía e designo, non. E eu creo que estaba claro, as listas eran moi malas. Moi malas. E máis, sorpréndeme que a data hoxe non presenten a dimisión todos, porque o normal, despois do que pasou, das traicións, das deslealdades e de sacar ese resultado, o normal é que se presentara dimisión en bloque. Fíxate o que digo, dimisión en bloque. E eu creo que o presidente da Deputación debería de ser consciente de que el, hoxe por hoxe, está supoñendo unha traba para o Partido Popular nesta provincia. Unha traba enorme. E ten que ser consciente. E eu creo que non pode seguir deixando o de escoitar a cidadanía. Porque vai chegar un momento en que o partido vai haber que refundalo nesta provincia. E necesitamos xente, e hai xente maravillosa, leal, honesta, traballadora, formada, cercana á cidadanía. Temos exemplos de alcaldes que aí está que souberon. Por qué? Porque son xente preparada, humilde, humanos, cercanos, non prepotentes, non fora de todo escándalo, fora de toda idea de que pode haber corrupción. Porque isto a un partido lle fai moitísimo dano. Entón, eu creo que a data hoxe o normal é que huberase presentado xa dimisións en bloque. Por un partido e por outro. Por un partido e por outro. Porque creo que neste momento o único partido que podería sacar de decir que os resultados foron bons foron o partido, o Bloque Nacionalista Galego, que pasou de 2 a 4, non? E eu creo que os políticos siguen sin escoitar. E eu creo e espero que haya cambios. Eu creo que a cidadanía está pedindo cambio. E o militante, que o mellor non nos atrevemos moitas veces a decilo claramente, e o mellor parece que son eu o primeiro que o digo, está demandando
cambios. E ten que haber un cambio na dirección provincial e ten que haber un cambio na dirección local. E hai xente preparada. Non estou falando de volver... Non somos vellos. Eu xa son moi vello. Enténdeme o que che quero dicir. Eu non podo recuperar o que xa perdín. Cando un perde non recupera. Pero hai xente nova, sabia nova, e había xente nova, maravillosa, traballadora, con formacións, con 2, 3 carreiras, que tampouco é sinónimo de que porque teñas 2, 3 carreiras, o sea, pero que ten o seu traballo, que viven do seu traballo, que manifestan e transmiten honradez, honestidade, lealtad, e esa xente que ten que liderar o partido. E eu creo que sí, que os resultados foron terriblemente malos, que foron 1000 veces peor que os meus polas condicións nas que se desenvolveron, porque eu tiña parte da prensa en contra, tiña o baltarismo en contra, tiña durante a campaña Cabezas non nombrou o teu nome prácticamente cando se preguntaba. Non, pero porque as instruccións foron a calar a Jesús. A campaña foi terrible. Quen dirixiu a campaña é a primeira persoa que probablemente tería que presentar a dimisión. E que non pode ser que se oculte que se fixeron centros interxeneracionales que foron un referente, que había proxectos como o District Heating, que había construccións, obras. Onde está a residencia da terceira idade que xa se comprometeu comigo? Oye, Jesús, mira, hai xente que pensa que Baltar todavía ten moito poder nesta provincia e que no caso de non ser presidente da Deputación, que hai moita xente que todavía o dubida, incluso se fala de que pode haber un pacto todavía entre Baltar e Jácome, hai xente que pensa que se non é presidente que vai seguir controlando o partido en boa parte da provincia por detrás, digamos, esas redes do baltarismo que sempre estuveron presentes na provincia de Ourense e que, pois eso, que quitar a Baltar non significa quitar o baltarismo da institución. Eu creo que hai un dito que hai a rei morto, rei posto. Eso di todo, pero é unha mágoa, porque temos un candidato maravilloso a Xunta de Galicia, e o defendo, persoa cercana, cariñosísimo, honesto e que transmite precisamente esa cercanía que é o exemplo que nos gusta, igual que podo falar de Alberto Núñez Feijóo, porque transmite esa cercanía, transmite esa honestidade, transmite que cando fala pois o di co corazón, e é raro que ou é triste que a provincia non acompañe despois a esas persoas e esos resultados, e iso é o gran temor que eu, por exemplo, podo ter nestos intres. Creo que de seguir así seguiremos perdendo votos que sin querer vanse para opcións políticas que non sinte realmente o cidadán. Repito, que non sinto o cidadán. Eu non sei se agora nas nacionais vai depender das listas, antes fora de aquí falábamos das listas, etc. E a verdade é que moitas veces diste, que fago? Que fago? Non? E é importante facer unhas listas boas que polo menos a xente crea que hai sabia nova, que se poden facer as cousas de outra maneira. Pero, repito, eu creo que é importante que aquí entendamos que é necesario xa un cambio a nivel provincial e un cambio a nivel local. Os resultados foron terribles e a renuncia ten que estar aí, quero decir, porque ademais houbo malas actuacións por detrás. Houbo malas actuacións, non? Que a ciudadanía lle pasarían desapercibidas, non? A parte, a gran parte non, e de feito aí están os resultados, porque foi moitísima xente que durante a campaña ese feito ao que vostede fixo referencia e que non se te nomeou, e que sale que non sei que, pero que eu estou vendo isto. Onde está o primeiro parque inclusivo de todo Galicia que fixeches? Quero dicir, parece que se perdeu. En 4 anos fixeronse moitísimas cousas, con moi pouco, non? Cal é a túa sensación, o sentir interno da militancia? A miña sensación é que a cidade, é que a militancia está pedindo cambio. A militancia está pedindo cambio. A partir de aí, a militancia, de verdade, é a parte máis baixa do estamento. É a que a veces ten o poder? Pois curiosamente non. Curiosamente non. Sabes? Pero realmente eu creo que a xente o está pedindo. Está pedindo que haya cambios. Está pedindo porque que senón estamos abocados, quero decir, a seguir perdendo votos. Pero en momentos onde España se teñiu de azul novamente, que foron resultados hasta en Asturias por un puñado de votos non se acadou o Principado de Asturias. Quero decir, que non foi solo que sacáramos mellores resultados en Ferrol unha maioría absoluta, en Santiago un rapaz novo, con forza, preparado, quedou de primeiro a moitísima distancia, que non é suficiente para gobernar, pero demostras que hai tirón, que hai xente nova, preparada, honesta, leal, que ven para traballar, non para
afincarse nun sofá e eu son o rei. Jesús, temos que ir rematando a entrevista, pero antes das dúas últimas preguntas quería facer un pequeno xogo contigo. É bastante habitual. Medo me das. É bastante habitual, non estou inventando nada, pero a mí apeteceme dicir unha serie de nomes de persoas, todas elas coñécelas, e gustaríame que me dixeses unha palabra, unha frase breve, pero primeiro, en todo caso, primeiro que se che veña á cabeza, que non sexa algo demasiado reflexivo, quero que me digas con sinceridade o primeiro que se te pasa pola cabeza con respecto a estes nomes. Pareceche ben? Manuel Baltar. Un político con o que eu non comparto as súas formas. Manuel Cabezas. Unha desilusión. Alberto Núñez Feijóo. A esperanza para España. Jorge Pumar. Un compañeiro de partido e ademais co que me levo moi ben que navegou entre augas. Pepe Araujo. Dolor. Gonzalo Pérez Jácome. Sigo pensando que Ourense ten que ter outra alcaldía. Miguel Tellado. Un animal político. La Región. Unha empresa de prensa moitas veces difícil de entender a súa estrategia. Tu eches algún conflicto fai pouquiño con a Región, así visible, non? Non. Sacaronche no cancho deixo por un tuit. Pero non o tiveron eles, o sea, eu creo que non son persoa tampouco do seu agrado, quizá, sabe? Pero o único que manifestei, porque así se me manifestara, é que as enquisas non decían iso, non? E o resultado está aí despois. Bueno, si podémoslo ver todos, O podemos ver, e a mí se me manifestou que non, e o único que dicen é que flaco favor facemos dicindo que vamos a sacar 14 ou dicindo, porque xa non funciona eso na realidade hoxe en día, para despois estar na rúa dicindo que eu vou votar o Partido Popular, nin de broma, pero si sempre votaches, pois esta vez non. Entón non me cuadraban as cousas e foi o único que intentei manifestar, que as enquisas que estaban dando a prensa non me manifestaban, non cuadran, que había cociña porque non cuadraba co que estaba dicindo a xente. Mira, era entrar na facultade, igual que en outros momentos, e estás na cafetería de facultade e ti o ves. E onde estaba a nosa militancia do Partido Popular? Onde hai ese apoio do Partido Popular que sempre dicía, pois, mira, eu voto só, eu voto... Ninguén. Ou Jácome ou Bloque. Ou Jácome ou Bloque. Era así a realidade na facultade. Cos que tes confianza para falar, que tal? Pois, a mí, porque tal... E o veía. Entonces, a mí, eu repito, non teve ningún problema. Bueno, en calquera caso, xa para as últimas dúas preguntas, eu teño interese en que me digas que crees que vai ocorrer nestas negociacións? Quen crees que vai ser alcalde do Concello de Ourense? E quen crees que vai estar á fronte da Deputación de Ourense? Mira, eu creo que a este paso Jácome seguirá de alcalde na cidade e eu creo que a Deputación ten que estar en manos do Partido Popular porque a quen lle corresponde, sinceramente, e porque ten unha maioría non absoluta, pero moi aplastante. Con Manuel Baltar á fronte da institución? Eu creería ou desearía que non o fora así. Pero é a miña opinión, cada un terá a súa opinión. Será a Deputación quen teña que elegir o presidente. E hai sustituto? Sempre hai sustitutos nos partidos, ninguén é indispensable. Hasta en Ouquegal, Iván non é indispensable. Vamos, isto xa te digo eu agora, vamos, non falaba por Iván, falaba polo outro Iván. Non, é que ninguén é indispensable, todos somos sustituibles, todos. Luís Menor? Luís Menor é unha gran persoa. Eu non podería, é amigo, o coñecín na etapa da Consellería en Santiago, traballaba da man de Alfonso Rueda, é un gran xestor, un traballador nato, honrado, honesto, e que... Pero Ruxe é certo. Eu non o sei, non estou metido hoxe en día na estrutura do partido. Son militante do Partido Popular, se un día me piden algo o farei, se non estou aquí para o que poda ser, e son militante, seguirei sendo militante do Partido Popular. Jesús Vázquez, arrepínteste de algo da tua etapa pola política? Non, arrepentirse non. Se ahora ti me dis que voltaría a ver cousas de outra maneira ou pegaría algún puñetazo en riba da mesa,
non en violencia, non? Que non se me malinterpreten estas palabras, pois probablemente hoxe en día houbera actuado de unha maneira moi distinta, non? Pero arrepentirse non. Jesús Vázquez Abad é Jesús Vázquez Abad, e sempre dixo, e tiña na familia, nos meus amigos sempre dicen que se un día a xente notaba que Jesús Vázquez Abad cambiaba a súa maneira de ser, era porque a política o estaba cambiando, e por tanto era o momento de abandonar a política, e así o fixe. Nun momento en que creín que Jesús Vázquez Abad estaba cambiando e que non era ese Jesús Vázquez Abad natural, fresco, espontáneo, pois decidín abandonar a política activa, pero non repito o meu partido e o meu apoio dende logo a persoas como Rueda ou como Alberto. Moitas gracias, Jesús. Un placer. Opa. Un abrazo.